María José, querida, que te botamos tanto de menos en Ourense. Que vas ti por alá? Donde vas ti? Que mellor estés? Pois secuestraronme na Coruña, que queres que che Bueno, diga? hoxe estás aquí para presentar o teu libro, Sí. Los 242 días de Teresa Prieto. Bueno, de que vai isto, María? Pois vai dunha rapaza que ten que empezar a traballar dunha maneira moi pouco amigable, porque ten que empezar, obrigada polas circunstancias, a traballar na inmobiliaria do seu tío Esteban. Ajá. Hai un conflito porque o tío Esteban é misóxino, non lle gustan as mulleres, entón parte xa dun conflito a novela. Pero hai como tres tramas principais, a trama de Teresa Prieto, a de Esteban, o tío, e tamén a de Mimí, que é a filla maior de Esteban. Podemos decir que son os personaxes principais, en que todos forman unha engranaxe. Todos son, cando me dixeron que esta novela lles parecía unha novela coral, como salvando as distancias, como La Colmena, a min choume de orgullo, non pode ser. Menuda comparativa. Desde logo, eso non é crible, ao mellor. Pero o certo é que sí que os secundarios, os personaxes secundarios, teñen sempre unha función na novela, ou seja, non son tan secundarios, precísanse para completar o que é a visión global do que é a novela, non? Ajá, o sea que personaxes super traballados, e haberá aí a labor da bibliotecaria que tanto botamos en falta, aparecerá por aí alguén ou non? Da biblioteca esta ocasión, na anterior novela que ti ali presente, sí que falaba da novela Gonzalo Garcés, que perdón, da biblioteca, xa non sei que digo, da biblioteca Gonzalo Garcés, na que traballou na Coruña desde hai máis de 20 anos. É que aquí xa hai moitos aniños que estiven traballando, xa son moi velliña, xa levo como en total 30 anos de biblioteca, xa te imaginas, non? Pero sigue gustando o meu traballo, de logo que sí, dicho xa de paso, bueno, a ver, cando chego o día da xubilación, eu tamén non vou pasar ben, Recórdanos, porque me acabas de enviar un mensaxe fai un ratiño no que me decías, ven que ao mellor aquí nestes recordos do meu vídeo, que vai pasar nese vídeo antes de que o vexa, María José? Ese vídeo, que a partir de mañá, a partir das 9 que o programei para as 9 de mañá na miña canle, que se chama María José Viz, como eu, pero sen un segundo apelido, aparece con V e con Z. Exacto. Vai aparecer un vídeo que titulei O meu querido Ourense, porque con recordos que non quero tampouco desvelar moito, pero esta rapaciña, cando era uns aniños máis nova, aparece nese vídeo. Non digo máis. En algunha entrevista que te fixera? Pode ser. Ai, se me digo así. Na miña primeira entrevista nunha televisión é única, porque non me entrevistaron máis, en Telemiño. Guai, aí estábamos nós con rompecabezas, que todo o mundo recorda. Aí estás ti, bueno, pois nada. Teño uns recordos, agora falando completamente en serio, fermosísimos desta cidade, a xente nobre que teño de amigos que, independentemente de que se foran moitos fora, porque, por desgraza, aquí as empresas igual non son tan fortes como en outros sitios, tiveron que buscar traballo en outras partes, pero o seu corazón é ourensán, e son xente que eu teño sempre nun pedestal, porque son nobres, son amigos, verdadeiros amigos dos seus amigos, e iso a veces escasea en moitas persoas. É unha cualidade que teñen todas as persoas que eu nomeei aquí no vídeo da miña presentación, porque o merecen. Ademais, isto é unha especie de despedida da miña escrita pública, que xa o mencionei noutros lugares, que vou descansar, vou facer un parón, porque foron 10 anos moi intensos de escritura. Agora, tamén por cuestións de saúde, teño que facer un parón. Non sei se definitivo ou non, xa o tempo dirá. Non, definitivo non. Pero ven porque a botamos tanto en falta. Un biquiño, moitísimas gracias, Marina. Un biquiño. Gracias. Na sección literaria irémonos ata a biblioteca, porque ali espéranos María José Viz, que nos vai falar das súas obras. Os voy a hablar de mis 3 libros, de mi trayectoria literaria, mi modesta trayectoria literaria, y también de mi relación con la biblioteca, porque yo empecé a trabajar aquí en esta biblioteca en 1996 y estuve aquí trabajando hasta el 2003, o sea, casi 8 años.